Bienvenidos a esta gala de entrega de premios Serenidade. La radio se ha impuesto a la entrada de las nuevas tecnologías y medios, porque la radio son personas hablando con personas, voces que llegan hasta nuestra intimidad, voces que no engañan, sinceras, porque las palabras pueden malearse, pero el tono de voz no miente. Comezamos co primeiro premio Serenidade da noite, que é para a Fundación Paideia Galiza. Porque detrás desta fundación hai máis de 100 personas comprometidas e ilusionadas vibrando con este proyecto cada día. Pero sobre todo porque surgió en 1986 por una mujer excepcional, Rosalía Mera. O segundo premio da noite, Premio Serenidade para Moncho Fernández. Todos aquellos afición que forman parte de algo que nos gusta mucho de amar, que es el obradoirismo. Sin vosotros yo no estaría aquí, sería imposible. Todos los éxitos del club son de muchos. Me toca estar hoy debajo de estos focos, pero sin duda es gracias a todos vosotros. Y forza Obra. Chao. Pero con frío y tronando se puede saber qué esperas, que te miren. Terceiro premio Serenidade da noite para Nadia Calviño. La radio es para mí un medio muy especial, con el que he crecido, que me acompaña a diario y un pilar clave para la democracia y el periodismo de calidad. Llevo a Galicia en el ADN, en la cabeza y en el corazón, así que muchas gracias y un abrazo muy fuerte desde Luxemburgo. Un premio Serenidade para Cortizo, líder en produción de aluminio no noso país. Sin olvidarnos hoxe e agradecendo este premio ás máis de 3.300 persoas que formamos parte da empresa, que eles son os verdadeiros artífices de todo esto. Xente comprometida coa sociedade, xente comprometida con Galicia, xente que axuda a xente. Non hai maior premio que ter ao outro lado milleiros de oíntes de todas as idades, de todas as partes do mundo e non só de Galicia. Parabéns. Preparei un rap. Premio Serenidade 2024 é para o Citius. En el Citius investigamos en inteligencia artificial, investigamos en tecnologías inteligentes, intentamos sobre todo hacer inteligentes a las máquinas para que puedan servir mejor a las personas y, en definitiva, a la sociedad. Xa chegamos ao final, o último premio da noite, que é para Carlos Blanco. Non ten moito mérito que mo dean, porque é a miña casa, eu empecé aí con 21 anos, foi o meu primeiro contrato, a primeira nómina, din que nunca se esquece o primeiro amor, o que non se esquece é a primeira nómina. Grazas, de verdade, de corazón, aos compañeiros e compañeiras da técnica. Esa Radio Galicia, desta anfitrioa deste acto, para iniciativas realmente magníficas que recollen e recoñecen o talento, o éxito deportivo, realmente iniciativas que son de referencia a nivel social en distintos ámbitos, achegando valores que son fundamentais para nós, non? Cunha promesa clarísima que é, entendo que é o que me corresponde despois xustamente desta gala de hoxe, controlar a ansia e manterme no espírito da serenidade. Obrigadísima. No hay.